A primeira cuestión importante é que se vai aprobar un texto para unha nova lei de montes veciñais e mal común. Unha lei elaborada dende as comunidades e para as comunidades de montes. Nós vivimos observando que de un tempo a esta parte, e cando digo de un tempo a esta parte me refiro de casi 8 ou 10 anos, estáse modificando tanto a lei de montes veciñais e mal común como a lei de Montes de Galicia, modificándose pola porta de atrás, aproveitando o que se conoce popularmente como lei de acompañamentos. E todas as modificacións que ten sufrido estas dúas leis, e se non son poucas, teñen dous obxectivos, non nos entender. O primeiro obxectivo é sacarlle a xestión dos montes veciñales á veciñanza comuneira, que son os únicos titulares para entregarlles de balde ás empresas forestales privadas. E un segundo objetivo é complicar tanto a xestión dos montes veciñales para que a veciñanza comuneira, uns por pouca capacidade e outros por aburrimento, deixen os montes veciñales para que os gobernen outras entidades.